Quero mostrar a miña satisfacción polo nomeamento do que foi delegado do goberno do señor Miñones. Certamente foi un gran delegado do goberno en Galicia, ocupado, preocupado por todas as cuestións que van a permitir que esta comunidade nosa siga avanzando, moi cercano ao mundo local, sempre atento a reivindicacións que dende cada concello da comunidade autónoma, moi particularmente na provincia de Pontevedra, se plantexaba o goberno do Estado. Foi un gran delegado, estou segura que será un grande ministro de Sanidade. Estou segura que estará comprometido con a sanidade pública, con seguir traballando para que poida ser fortalecida e, polo tanto, creo que é unha moi boa noticia para a nosa comunidade, para Galicia, e eu creo que é moi importante ter no Consello de Ministros a un galego comprometido con Galicia.